Un presidente diferente. As opinións poden variar, pero ninguén dubida que os primeiros 100 días de Obama na presidencia de Estados Unidos estiveron cheos de acontecementos e cunha axenda moi apertada. Valga de exemplo que pasou máis días no estranxeiro que a ningún outro dos seus 43 predecesores ou que ofreceu canse tantas roldas de prensa en horario de máxima audiencia como a Bush en todo o seu primeiro ano de mandato. A aprobación dos paquetes de estímulos fronte á crise e os numerosos decretos relacionados con temas que van dende a ampliación dos subsidios para cuidados sanitarios, a equidade retributiva para homes e mulleres, o levantamento da prohibición de financiar a investigación sobre células nai embrionarias ou a imposición dunha nova ética no funcionamento dos grupos de presión complementáronse cun novo ton exterior co énfase posto na cooperación e no multilateralismo, abrindo camiño a unha relaxación das tensións con Irán, Venezuela e ata con Cuba. En todas as frontes, a mobilización de Obama semella discorrer cun norte, distanciarse o máximo posible da administración Bush. En ese empeño tamén exhibe unha hipoteca, quere agradar a todo o mundo e cústalle por iso definir as súas prioridades. Así, un día pecha Guantánamo e outro rexeita chegar ata o final no asunto das torturas. En xeral, os novos xestos de Obama foron ben acollidos en moitos países, pero aínda se agarda un impacto que vaya máis alá das palabras que todo o mundo quería escoitar. Internamente, os índices de apoio social revalidan a excelencia das súas medidas. Obama quere refacer Estados Unidos, un obxectivo que trascende a reacción ante a propia crise, pero se fracasan nos seus plans para salvar a economía, o soño de afirmarse como un Roosevelt negro pode acabar en pesadelo. Queda aínda moita presidencia por diante. Estes 100 primeiros días, exuberantes en canto a oratoria tranquilizadora e proximidade cívica, dificilmente poden predicir o signo do resto do mandato. O máis importante agarda aínda.